Pontevedra volverá a coller a vindeira semana o Festival Novos Cinemas. O evento desenvolverase do 10 ao 15 de decembro. En el participará o cineasta belga Bas de Vos. Imos dedicarlle a primeira retrospectiva que se fai en España ao cineasta belga Bas de Vos, un cineasta bastante novo. Poremos as súas tres longametraxes que veñen de tamén apoiadas dos festivais máis recoñecidos. A última delas, Ghost Tropic, estivo no Festival de Cannes, estreamos nos en España. Este será como a última sesión do sábado, non? Nos parecía como unha película moi bela e moi reivindicable, non? Desde un sentido estético e político. Na parte competitiva serán 14 os filmes que se disputarán este ano os dous galardóns do evento, 9 obras de directores internacionais na sección oficial e 5 máis íntimas na de Latesos. A mirande parte desta reproducción son inéditas en Galicia. Creemos que é unha programación moi ambiciosa, heteroxénea tamén, pero que creemos dende a dirección do festival, dende a programación, que se pode ler transversalmente como unha idea do cine, non? Unha idea do cine moi pegada a un sentimento humanista que queremos compartir, non? Cos espectadores da cidade. Para nós é moi importante, evidentemente, que o festival sexa para a xente da cidade, non? Non para élites ou cousas deste tipo. O audiovisual galego terá un gran peso nesta cuarta edición de Novos Cinemas. Arima e Longa Noite serán os filmes que abrirán e pecharán respectivamente o evento. Unha demostración do gran momento que está a vivir o cine da nosa comunidade. Creíamos que era necesario poñer en valor este un ano importante para o cinema galego, xa se dixo, pero igual que foi 2011, no seu momento, 2008, non, anos como moi capitais para toda a renovación do cinema galego, este 2019 é un ano moi significativo, con moitas películas nos festivais internacionais, evidentemente o premio en Cannes para o que arde, as nominacións aos Goya, pero sí, estrean salas Ose, Longa Noite, Jaione Camborda ven de gañar dos premios en festivais españoles, é dicir, é un momento importante e hai que sumar. Non? Hai que estar aí, hai que apoiar este cinema. Nos parecía moi bonito abrir e pechar o festival con sendas películas galegas. Non? Novos Cinemas inclúe tamén este ano un gran proxecto formativo, o cal propón actividades tanto para o público adulto como para os universitarios e os máis pequenos. Para nós este é un festival moi, moi importante. Entendemos moi ben esa vocación do festival de a formación permanente. Creemos absolutamente nesa realidade, por eso desde o principio dixemos ao equipo que dirixe o festival que estamos aí, que estaremos aí, que seguiremos estando e con posibilidades de facer novas accións dentro do festival. É un festival moi poliédrico, porque é un festival que está pensado para formación, para divulgación, para presentar proxectos de novos cineastas internacionais, pero para tamén fomentar o cinema galego, para chegar aos máis pequenos tamén o amor polo cinema e, polo tanto, bueno, pues ten todas as cousas que fan que para o Concello de Pontevedra sexa un festival moi querido. O festival desenvolverase entre o Teatro Principal, a Casa da Luz, a Facultade de Belas Artes, a Casa das Campás e o Museo de Pontevedra. As entradas por día serán de 3 euros e os abonos de 15. A programación podedela consultar na web www.novoscinemas.com.